Bueno, boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas, Marilar, polas túas palabras e, sobre todo, polo convite. Estou un pouco nerviosa, teño que recoñecelo. Moi emocionada, bueno, é un luxo escoitar a Alfredo e a María, especialmente emocionada por poder darlle unha aperta a María, por fin, porque é para mí unha muller referente, a que sigo con moitísimo cariño dende que chegou ás miñas mans Tierra de Mujeres, xa hai un tempo. Bueno, un pouco todo ese lío de actividade da que vos falaba, Marilar, que non é moi o uso na vida dunha gandeira, ten que ver realmente precisamente con esa realidade, coa miña realidade de gandeira, é dicir, todo o que fago por iso, por ser filla dun territorio que é unha aldea, filla dunha paisaxe que me viu nacer e que me viu medrar, non? Por iso de que todos somos de algún lado, e para min é tan importante de onde son que o que fago, non? Por iso de Ana da Cernada. Do mesmo xeito que para min a hora de decidir quedar, porque tamén a ese punto e a esa decisión imos chegar agora, nuns minutos, a hora de decidir quedar foi máis importante saber onde quería estar que saber ou ter claro que é o que quería facer coa miña vida, non? E isto para min foi un verdadeiro punto de inflexión. A verdade é que, bueno, para situarvos un poquinho no mapa, eu veño dunha pequena aldea que se chama Cernada, que está ao norte do concello de Palas de Rei, que é a comarca da Ulloa, o corazón de Galicia. A parte de comarca é moi importante, de feito, na nosa comarca precisamente somos unha comunidade de mulleres e homes que levamos a Ulloa con nós a lo onde imos, porque entendemos que ese vínculo, o vínculo de comarca para nós ten todo o sentido do mundo, porque é a rede precisamente que nos axudou pois, a iniciar os nosos proxectos, a ter un proxecto de vida e traballo nos nosos territorios, e esa rede que nos siga alimentando e coa que nos seguimos coidando día a día, non? A marxe, bueno, pois das dificultades as que nos enfrontamos e temos que enfrontar constantemente, non? Por iso o de territorio e paisaxe. E agradecer incluso o título deste encontro, Aldeas Galegas. Fixadevos que nos últimos anos participei e perdín a conta nun gran número de foros, espazos de debate, e moitos deles articulaban en torno a que é o que necesita o rural para ter futuro. O sea, estamos nese punto, ainda que pareza ridículo, seguimos nese punto. E é curioso, e as palabras son importantes, e máis tendo en conta o contexto no que nace precisamente este evento. A miña nai, a miña avoa nunca utilizaron a palabra rural. Nunca escoitei da súa boca a palabra rural. De feito, elas sempre din que son de aldea ou incluso de campo. E a miña nai sempre se definiu, cando lle preguntaban iso de profesión, como labrega. Entón, eu son filla desa paisaxe. É dicir, a paisaxe na que vivo e na que traballo é o resultado dun territorio, dun medio, e as interaccións que as persoas e tamén os animais, por suposto, temos con ese medio. Daí nace a nosa paisaxe, daí nace a nosa aldea e daí nace a nosa comarca, por extensión, non? Escoitando a María e a Alfredo, fixen un exercicio interior de memoria, porque inevitablemente as palabras deles leváronme a tal tarefa, non? E é que eu nacín nesta pequena aldea, unha aldea na que, bueno, na miña infancia había 5 casas abertas, 5 casas con 5 cociñas de leña, algún recordo da lareira nalguna delas. Na casa na que medrei teño recordo, bueno, pois das cortes das vacas na planta baixa desa casa, cortes sen vacas, tamén é certo, pero a estrutura das cortes. Teño a imaxe da miña nai, da señora Angustias e da miña avoa cos limpeiros de erva ao lombo, desas mulleres que de alguna maneira, bueno, pois labraron a terra hasta os nosos días e son as responsables do modelo productivo que hoxe, de alguna maneira, configura o noso sistema agrogandeiro, non? Elas son un pouco a orixe de todo ese traballo, dos pilares que hoxe en día, bueno, pois conforman o medio de vida e o sustento de tantas e tantas familias en Galicia. Teño recordo na miña casa do cuarto da trapela, que a día de hoxe é a miña habitación, e teño no meu recordo a estrutura de vida e traballo comunitaria que caracterizou as nosas aldeas, non? E que lamentablemente se foi perdendo. E é curioso porque sempre estamos nesa confrontación, en ese dualismo de aldea e cidade, de rural e urbano, e é curioso que nese dualismo nunca encontramos o punto de encontro. Nunca encontramos o punto de encontro. E é curioso que falamos moitas veces e levámoslo ao terreo urbano, non? As comunidades de veciños. É dicir, é curioso porque esa palabra de comunidade nada ten que ver coa súa orixe, nada ten que ver co que representa realmente o traballo comunitario, a vida comunitaria, porque esa vida comunitaria ven das nosas aldeas. E ese é o recordo que eu teño,
Dicir, unha aldea con 5 casas abertas, con apeiros en común, con traballos comunitarios, cun sistema de xestión territorial en común, cun calendario cos días de rega, espazos de traballo comuns e vidas en común, polo tanto, as redes. E esas redes foron as que permitiron que un modelo de producción de autoabastecemento, como era o sector agrogandeiro, evolucionara e se profesionalizara. Cal foi o problema? Pois quizáis que como non houve un punto de encontro con ese modelo urbano, esa profesionalización pasou por unha ollada, quizáis nunha dirección que non foi a máis axeitada. Un modelo de industrialización, de crecemento, e inevitablemente teño que poñer outra vez no centro as palabras de María, un modelo que puxo precisamente no centro o diñeiro, a produción e o modelo únicamente industrial. Cal é o risco e cal é o problema desta concepción, deste modelo de traballo? Bueno, pois que a día de hoxe na Cernada só hai unha casa aberta, que é a miña. Isto é un pouco para, bueno, xa digo, exercicio que fixen agora inconscientemente e que a veces me costa facer porque vivo tamén ese ritmo acelerado, non disto, non sei se alguna vez escoitastes isto de que nas aldeas non hai estrés, se vai a modo, non, todo mentira, o sea, iso tamén cambiou co tempo, lamentablemente, non? E a veces teño que obrigarme a frear para repensar e para recordar onde estou, e sobre todo para recordar por que estou onde estou. Eu nací entre vacas, son filla de gandeiros. O meu pai e a miña nai naceron na mesma aldea, naceron na Cernada. Eu medrei na casa paterna, a miña nai naceu a 10 metros desa casa aproximadamente. Os dous naceron no seo de familias ligadas á terra, de feito son descendente de gandeiros e de muiñeiros, porque o meu avó paterno era muiñeiro. Medrei, polo tanto, bueno, pues, escoitando historias de muiñeiros, historias de mallas, historias da terra, e aprendendo de forma indirecta unha tradición, porque ese é o maior dos legados que recollín das xeracións anteriores, non? E ese legado forma parte da historia, e ese legado forma parte da miña memoria. E desa memoria non escrita que de alguna maneira me vai movendo no meu día a día e que pretendo que constitúa o legado que eu poida deixarlle a miña filla, non? Por iso de que teño moi claro que clase de antepasado quero ser, non? Por dicilo de alguna maneira. Os meus pais saíron fora a traballar, sendo moi nenos. A miña nai, de feito, bueno, pues, traballou como unha moza interna en numerosas casas, con familias, cuidando fillos, cociñando, facendo todas esas tarefas da estructura de coidados tan imprescindible na nosa sociedade, porque os coidados forman parte da vida dende o momento no que nacemos ata que morremos, non? E foron elas as que crearon esa estructura e garantiron a estructura de coidados na nosa sociedade. E a miña nai fixo con, bueno, pois sendo unha nena que necesitaba cuidados, probablemente, non? Con 12, 13 anos. Casou moi noviña, con meu pai, pero ese acontecemento foi o inicio dun proxecto de vida persoal e profesional, porque eles asentáronse novamente os dous na aldea para empezar en común un proxecto. E eu son parte dese proxecto, non? Porque ao fin esta profesión nosa, este oficio, aínda que agora se lle colocan outras etiquetas porque somos empresarios tamén, non? Pero ao final este oficio representa unha forma de vida que ven marcada pola relación co territorio e a paisaxe na que traballamos e polas interaccións que temos con este medio, non? Eles levantaron dende cero o proxecto que hoxe representa o meu propio proxecto, que é Granxa Cernada, un modelo de gandeiría, de produción de leite, extensiva, tradicional. Volvo ás palabras, porque os xogos de palabras son importantes e en moitas ocasións son os que están detrás dos discursos e das historias que se impoñen nos territorios, non? É curioso porque seguro que está descansos de escoitar palabras como produción ecolóxica, sostibilidade, economía circular, bueno, todo isto green, que agora mesmo está nun claro proceso ascendente, non? Os meus pais nunca utilizaron esas palabras, por exemplo, non? De feito, nunca, eu creo que a palabra sostibilidade a miña nai segue resistindo moito para pronunciala. E é curioso porque eu deles aprendín a facer todo iso. Eles implantaron un modelo de gandeiría extensiva. Hoxe falamos de ganadería ecolóxica, pastoreo, o sea, decir, isto do pastoreo parece unha cousa moderna, no? Pero as vacas son herbívoros e paceron toda a vida. E eles facían eso, é dicir, as vacas saían a pacer. É dicir, eu, de pequena, de nena, xogaba co meu irmán, 3 anos máis novo que a min, éramos pastores, porque o traballo que facíamos os máis pequerrechiños da casa era ir gardar as vacas cando viñamos do colexio, non? Polo tanto,
empezaron a sentar as bases dun proxecto que xa non tiña esa componente exclusiva de autoabastecemento, que era o modelo do que procedía, sino que tiña un enfoque xa de actividade económica. E isto é importante, porque nos leva a unha reflexión moi importante, non? Hoxe en día temos unha importante crise nos nosos territorios, nas nosas aldeas, que ten varias componentes, pero sobre todo a parte social e incluso a parte ambiental, non? E, por supostísimo, a terceira pata do sistema, que é a económica. Nese momento no que os nosos modelos de produción e o sector agrogandeiro comeza a dar os seus pasos para industrializarse, para profesionalizarse, o que acontecía nos nosos espacios era que a parte social e a parte ambiental funcionaban, pero non funcionaba a parte económica. É dicir, os modelos de ocupación do territorio, de traballo sobre o territorio, iniciaron un proceso de evolución en gran medida inducida, por suposto, dende fora novamente, sen contemplar realmente a realidade productiva, para darlle ese enfoque de viabilidade e rentabilidade económica. E ese foi o gran punto de inflexión. Errado ou non, con moitas decisións acertadas, outras moitas erradas, é a que nos leva a análise do que hoxe en día temos. Pero mentres eu estaba cas vacas, os problemas e as responsabilidades naquele momento non existían. Eu nací no 89, son da quinta da miña granxa. O meu irmán é 3 anos máis novo que a min. Pensade que falábamos de 5 casas abertas, o cativo, o anterior neno, despois do meu irmán, o último neno que nacera antes de nós foi a miña nai. E disto, pois, claro, pasaron uns cantos anos. O meu irmán ten 30 anos, o último neno que naceu despois del foi a miña filla, que ten 7 meses. Esta é a realidade social das nosas aldeas. Eses espazos que son, por excelencia, os lugares de produción de alimentos da sociedade. E logo fálanos de soberanía alimentaria, porque tamén é unha palabra que é superbonita. Pero cal é a realidade social e ambiental dos espazos que van a condicionar o futuro da nosa sociedade? Porque non podemos concebir un futuro se non temos un sistema de produción de alimentos, un modelo que permita abastecer a sociedade de alimentos de calidade e seguros, non? E ese será un dos grandes retos, nun contexto, ademais, de crise e emerxencia climática, non? Que padecemos todos como sociedade. Pero, bueno, as vacas saían pa fer. Estábamos nese punto, non? Estábamos nese momento. Tiven o enorme privilexio de poder estudar nunha escola unitaria, a tan só 5 kilómetros da miña casa. Un auténtico privilexio porque permitiume non ter que rachar co meu modo de vida, co meu ritmo de vida, non? Slow, que agora tamén se fala moito do slow, permitiume tardar uns aniños máis en romper con ese modelo, con ese esquema de vida, non? Non tiñamos actividades extraescolares, sí que é certo que tamén tiven o privilexio de aprender a tocar o clarinete, que se converteu na actividade estrela un pouco do meu tempo máis aló da granxa, pero a cuestión era que no noso día a día e no noso vocabulario os termos eran os que vos acabo de compartir, é dicir, o que os nosos xoguetes, o noso parque de atraccións era unha granxa, é dicir, xogábamos encima da rubia, encima da parrula, íamos a erva verde con nosos pais, recordo a época da erva seca como unha das máis duras do ano polas temperaturas, non? E polo esforzo físico. Recordo o traballo, dicir, percibido dende o cariño cara o que se estaba facendo, non? Eso que agora, pois, a veces se perde, porque é moi difícil, e isto é unha realidade. Teño contacto con moitísima xente de medios moi distintos, que non se fan as cousas con cariño. A maior parte da xente non traballa con esa sensación, con unha sensación de estar facendo algo que lle produce esa certa tenrura, non? Esa certa emoción. E se perdemos a capacidade de emocionarnos co que facemos, estamos perdendo a nosa esencia. Eu son o que son porque estou onde estou e porque fago as cousas dende ese escenario. O día que perda a capacidade de emocionarme, probablemente deixarei de facer o que estou facendo, porque xa non será para min o motor, non? Un pouco do meu día a día. Lóxicamente, a etapa da escola unitaria acabouse e é curioso que esa escola unitaria cerrou o mesmo ano na que eu a deixei, porque as familias da parroquia, das aldeas veciñas, non vían como positivo que os nenos non foran ao cole á cidade, á vila. É dicir, fixádevos, e estou vos dando unhas pinceladas de que nos pasou nas aldeas, que empezamos a mirarnos de outra maneira, porque dende fora nos miraban de outra maneira. E pensábamos que a ollada correcta era esa que nos viña dende fora,
porque era a ollada que viña abandeirada polo progreso e o desenvolvemento económico, esa pata que en teoría non acababa de funcionar nas nosas aldeas, a rentabilidade. E fomos perdendo pouquiño a pouco todo aquilo que construía a nosa paisaxe e que construía a nosa propia esencia. Muiños pechados, aldeas pechadas, vacas nas cortes. Ese é o triste final dun capítulo que se alongou durante moitas xeracións cada vez máis baleiras, xeracións cada vez cunha estrutura de cuidados deficitaria, o que propiciou aínda máis ese abandono e esas casas pechadas. Porque que acontece cando unha persoa se fai maior nunha aldea na que non existe esa estrutura de cuidados? Que ten que marchar. Porque que pasa cando unha moza, un mozo, medran, nacen nunha aldea e non teñen acceso a todos aqueles elementos en canto a servizos, educación, que teñen que facer? Que teñen que marchar. Eu estudei en Palas, teño que dicir que foi un auténtico trance empezar a utilizar iso que se chamaba autobús para ir á escola, que, dado que vivo nunha aldea ao norte, na parte máis montañosa do concello, era a primeira nena a que colleu o autobús e a última que deixaba, non? Imaginadevos un traxecto de 1 hora e cuarto para facer 15 kilómetros, porque, lóxicamente, tíamos que ir arrodeando e collendo os nenos de todas as aldeas. Un gran privilexio, porque hoxe ese traxecto é mínimo, porque non hai nenos que recoller nas aldeas. Estudei o AESO despois da primaria e o bacharelato en Palas e chegou o momento de tomar unha decisión, porque os mozos e mozas da miña xeración, que a diferencia de moitos dos nosos pais e nais tiñamos a oportunidade de seguir formándonos, chegounos e chegábanos a hora de elexir que facer cas nosas vidas. E a componente, pois imagino que xa sabedes cal era, non? Un pouco a que estaba circulando naquel momento pois no ambiente e na colectividade, non, da sociedade, era fórmate para marchar. Agora tes a oportunidade, tes a porta de saída na túa man, só tes que elexir ben e triunfar, non? Entonces, bueno, eu abstraéndome un poquinho de todo ese ambiente, sí que é certo que tivemos a oportunidade de estudar, sempre o digo grazas ás miñas vacas, e fun á universidade, que naquel momento pois, era a opción quizáis máis clásica, ou nese sistema de orientación, non? No que se traballaba naquel momento nos centros, pois era un pouquiño o enfoque prioritario. O meu irmán tamén elexiu esa vía, eu son bióloga, ele é químico, e é curioso porque fixemos ese tránsito de saída, non? Sen deixar nunca a nosa casa, porque sí que é certo que, bueno, como levábamos facendo todos os anos anteriores, estudiamos colaborando, seguindo traballando na casa cos nosos pais para axudarlles, porque eran 2 persoas soas, cun proxecto de gandeiría e con un proxecto incipiente de transformación que comezaron a desenvolver no ano 2002 e eran 2 persoas soas. Entonces, nos tiñamos ese compromiso, pero era un compromiso que non estaba escrito, que non era unha obriga, que non era algo que houvese que pactar, porque era algo que se sentía que era natural pola nosa parte, que era algo orgánico, non? É dicir, éramos parte dese proxecto e sentíamonos parte dese proxecto, non? Os dous fixemos esa formación universitaria e eu regresei a casa no 2013. E é curioso, porque ti cando saís da universidade, sobre todo naquele entón, pois saís cunha enerxía curiosa, non? Que parece casi extraterrestre, porque como que saías moi cargada, non? Con ese título e con toda esa capacidade que a partir de ahora che ia abrir todas as portas do mundo alá onde foras. E é curioso, fixadevos, como o meu regreso definitivo para instalarme se interpretou como un fracaso. É dicir, durante meses tiven que escoitar, pero con verdadeiro pesar, incluso con algunha bagua intuída nos ollos dos meus veciños e das miñas veciñas, esa expresión de decir, pero como vas muxir vacas cunha carreira? É dicir, esa era a paisaxe que encontrei cando regresei. Unha paisaxe deteriorada por un pesimismo condicionado, insisto, por unha ollada que viña de fora. Unha ollada que, bueno, pois non era que coincidía coa nosa forma de vivir, coa nosa forma de traballar e coa nosa forma de concebir tamén o modo de habitar, non? E, polo tanto, todo o que se afastaba desa mirada, todo o que se afastaba desa historia, era probablemente unha historia de fracaso, unha historia de frustración. Lóxicamente, o argumentario era moi variado, é dicir, había, eu creo que incluso alguna aposta, non? É dicir, ou non acabou a carreira, ou non atopa traballo, ou aquí pasa algo, non? Porque non é normal que unha persoa cunha carreira universitaria decida vivir entre vacas nunha aldea.
Entón, por que volvín? É dicir, porque nunca marchei. Por que ser a miña paisaxe? Por que ser o meu territorio? E por que ser a miña casa? E porque sabía que fixera o que fixera non quería ter que marchar. Porque ter que prescindir de todo aquilo que me fixo ser o que son, que me coidou ata aquel momento, para lograr un suposto desenvolvemento profesional, para mí non compensaba na balanza, non? Por decirlo de alguna maneira. Que legado recollo? Pois o legado dun modelo de gandeiría ecolóxica desde o ano 2002, aínda que os meus pais nunca fixeron gala de todas estas cousas e de todas estas etiquetas, un modelo de gandeiría, polo tanto, ligado ao territorio, e fixadevos, ano 2002, momento no que comezamos a certificar a nosa produción, que ven despois dunha grave crise no sector, que era a crise das vacas tolas. E non sei se tedes no recordo este momento histórico no sector e na nosa sociedade. Para os meus pais foi un punto de inflexión, un momento no que realmente se deron conta de que non todo vale a hora de producir, de que temos que repensar os nosos modelos de produción e os nosos modelos de consumo, porque eses son os que realmente determinan a nosa relación co territorio e son os que realmente determinarán a nosa paisaxe futura, especialmente no contexto no que agora estamos. Estamos falando de hai 20 anos. E hai 20 anos esa reflexión estaba sobre a mesa. Esa necesidade de repensar esa cadea agroalimentaria estaba sobre a mesa. Pero non só eso, no ano 2002, os meus pais, nunha pequena aldea, en aquel momento a carretera empezaba e acababa na Cernada, agora temos alguna máis, pero xa de fochancas, levantaron unha pequena industria, un pequeno obrador para comezar a transformar unha parte da súa produción de leite. No ano 2002, os meus pais pensaban que a saída para o seu sector e para o seu modo de vida era valorizar a súa produción. Lograr valor engadido e pechar un ciclo que lles permitira chegar directamente á sociedade de consumo para que ese valor revertira directamente neles, que eran os primeiros labón da cadea agroalimentaria. Eu regresei a casa cun un legado, cunha historia que quería seguir escribindo, porque me sentía parte dela, porque me sentía realmente unha pata máis dese proxecto de vida e ese proxecto profesional que era o dos meus pais. E máis alá de valorar o éxito, o fracaso desa decisión, o que naquel momento tocaba era pensar cal era o modelo que tiñamos de habitar as nosas aldeas e o modelo de traballo que tiñamos nas nosas aldeas. No momento no que eu empezo a recoller as impresións dos meus veciños, das miñas veciñas, de outras persoas do sector, no momento no que decido instalarme na aldea de forma definitiva, o punto de inflexión é o seguinte, é dicir, temos algo que cambiar. E non é cambiar o noso modelo de vida, sino cambiar o relato e cambiar a propia imaxe. Porque o que primeiro ten que cambiar é a imaxe, a fotografía. Porque percibimos moito antes unha imaxe que unha historia. De feito, os bebés perciben antes e recoñecen antes imaxes moitísimo antes do que empezan a falar, non? Por lo tanto, nas nosas aldeas temos ese problema. É dicir, que a nosa imaxe, polo motivo que fora, quedou obsoleta en algún momento. Convertiuse nun elemento en desuso, fora de catálogo, por decirlo de alguna maneira, non? Xa non éramos válidos para competir nun mundo en constante crecemento no que xiramos sempre en torno a un famoso PIB, que non sei quen decidiu poñer o PIB no centro do modelo de desenvolvemento, pero levounos a un problema de desenvolvemento en todas as áreas que están precisamente na marxe desa centralidade, non? Entón, había moitos retos por diante, e daí desembocan todas as actividades que fago na miña vida, porque o importante a partir daquel momento non era só coidar dunha granxa, producir leite, producir produtos de calidade, de proximidade, con todos os criterios de coherencia que lóxicamente van ligados ao propio proxecto. Tiña por diante moitos máis retos, é dicir, saber cal era a miña situación e o meu papel nese sector, o papel das mulleres, é dicir, cheguei... Aparte, teño moitas anécdotas porque, claro, cando regresei á granxa me instalei de forma definitiva e asumín o relevo da dirección da granxa porque pouco despois de instalarme novamente na Cernada morreu o meu pai e iso precipitou toda a parte de relevo xeracional. Encontreime que estaba, probablemente hai moita xente que aínda pense que as aldeas, que o rural, ese territorio rural é un mundo de homes, non? E a verdade é que o problema que temos é que é un mundo pensado por homes. É un mundo no que os relatos e as historias, sobre todo no noso sector, no sector agrogandeiro, tradicionalmente construíron as os homes. Porque as mulleres representamos o 50% da man de obra que está detrás da produción dos alimentos do mundo. O 50%. O que pasa que, habitualmente, o que non se ve, o que non se escoita, finalmente non existe.
Polo tanto, ese relato, a nosa historia, a nosa forma de facer, a nosa perspectiva, a nosa maneira de entender a produción de alimentos, o cuidado da terra, a nosa maneira de entender conceptos e situacións tan en actualidade como pode ser a crise climática, como pode ser o cambio climático, toda esa perspectiva, dende o punto de vista feminista, non existía porque non chegaba a aqueles lugares onde había que tomar decisións e onde se falaba de todas esas cuestións. Polo tanto, atopeime que era unha muller que, cando asistía a reunións do sector, a cursos de formación, estaba rodeada de homes. E é curioso, e non sei, imagínome que teredes unha imaxe máis ou menos en da que sexa un pouco distorsionada, un pouco da produción de leite, non? Que tradicionalmente as mulleres eran as que muxían as vacas. Eu de pequeniña, é dicir, por esa cultura e esa educación tan arraigada, de pequena, eu era a que muxía as vacas e meu irmán era o que andaba no tractor. Eu aprendín a conducir un tractor con 23 anos. Porque non era unha tarefa a que a min de alguna maneira me desviaran cando era máis pequena, non? Senón que, todo o contrario, o meu traballo estaba dentro da granxa, non? E é curioso que nun sector no que as mulleres foron sempre as que muxiron, porque agora, lóxicamente, hai cambios importantes nesa estrutura de traballo, pero no momento no que eu chego ao sector de xeito profesional, a realidade era esa, eu iba a cursos de ordeño, estaba rodeada de homes, porque as mulleres estaban na casa traballando. Cando asistía a unha reunión técnica de xestión, estaba rodeada de homes, porque as mulleres estaban na casa traballando. É dicir, as mulleres construíron o modelo de producción que herdamos as mulleres e os homes deste tempo. E construíron, ademais, os pilares desa soberanía alimentaria. Por qué? Porque ca súa tradición, co seu cuidado, miña nai sempre se definiu como labrega, coas súas técnicas de cuidado e de traballo da terra, conseguiron crear un sistema de abastecemento de alimentos que funciona. Un sistema que representa as bases do modelo agrogandeiro actual, pero sempre o fixeron dende a sombra, e non por timidez, sino por tesón, por esforzo, por sacrificio, porque elas realmente sí que son os axentes de sacrificio das nosas aldeas, no eido do traballo e no eido dos cuidados. Tiña, polo tanto, ese reto, non? O reto de que maneira temos que traballar para que o papel e a figura das mulleres no noso sector realmente ocupe o espazo que lle corresponde, un espazo tamén na toma de decisións e na representatividade do sector. Pero que ademais tiña o reto de entender que vivía nun medio marxinado e abandonado. É curioso que nos últimos anos, aínda que agora afortunadamente se está traballando moito sobre iso e se está matizando un pouco os termos e as afirmacións, pero escoitamos habitualmente, e sobre todo nas cidades, o tema do rural baleirado, das aldeas baleiradas. É dicir, o problema que temos as aldeas, porque non é un problema da aldea espazo físico, é un problema das aldeas e das súas paisaxes. En esas paisaxes estamos as persoas, as mulleres e os homes. O problema que temos é un problema de abandono institucional. É un proceso silencioso, non é violento e, polo tanto, non é chamativo. Pero é un abandono dirixido. De novo, seguramente, por motivos económicos, non? E ese é o problema, que somos capaces de arriscar a tradición, a sabedoría, a base do noso sistema agroalimentario por unha cuestión puramente económica. Cos riscos que iso conleva á hora de garantir os servizos ecosistémicos e os servizos en materia de cohesión social que este tecido aporta e aportou sempre á sociedade, non? Niso tamén temos que traballar as aldeas. É dicir, de repente encontréme que non podía ser solo gandeira, porque se me quedaba solo na posición de gandeira probablemente duraría na miña aldea 2 anos, porque me daría conta de que non era rentable, de que o nivel de sacrificio e de esforzo non me compensaba e de que era totalmente incompatible coa vida. E é duro escoitalo, pero esa é a realidade. Soamente construindo un proxecto no que temos que asumir a responsabilidade de defender o territorio, de defender a nosa paisaxe, podemos falar dun modelo de existencia para non estar constantemente instalados na supervivencia. Porque eu non quero simplemente sobrevivir. Eu quero que o noso modelo de existencia sexa un modelo con garantías, un modelo que, polo tanto, teña futuro, para poder ser un antepasado para a miña filla que, de alguna maneira, protexeu aquela tradición, aquela cultura que se modificou, que foi asumindo eses cambios moitas veces impostos, pero que conseguiu preservar a súa esencia e os elementos fundamentais para manterse no tempo. En esas estamos, loitando constantemente contra as agresións, loitando contra as ameazas e defendendo aquilo que máis queremos, porque vida e traballo son un único elemento nas nosas aldeas, non? E por iso tamén o constante activismo, un activismo que nace desa propia existencia. Por qué? Porque cando ameazan
e agreden aquilo que máis queremos, aquilo que nos permite vivir, aquilo que nos permite traballar, porque isto é importante, non? E no concepto de vida nas aldeas temos que falar necesariamente de non só de fixar poboación, sino de fixar traballo. As nosas aldeas teñen que ser espazos nos que poidamos traballar, nos que poidamos ter un proxecto de traballo e vida para garantir a súa continuidade e para evitar que máis casas se sigan pechando e que máis aldeas se sigan pechando. Porque hai unha cuestión e unha realidade que vai moi ligada ás aldeas galegas, e é que na paisaxe desas aldeas temos o factor vexetación, o factor verde que lle chamo eu. Si nos acudimos a unha aldea, cos matices de tamaño, por exemplo, de Castela, nada ten que ver cas aldeas galegas, porque aquí temos o verde, e o verde come todo. É dicir, no momento no que unha casa se pecha nunha aldea, as probabilidades de que esa casa poida volver a encherse de vida humana, porque estará sempre chea de vida, por suposto, a vegetación fará o seu traballo, o monte fará o seu traballo, a fauna silvestre fará o seu traballo, pero se queremos que realmente volva a existir a vida humana entre esas 4 paredes, cada día que pasa supón un impedimento de anos. É dicir, a pérdida que estamos a sufrir a nivel social coa componente de perda de servizos ecosistémicos nas nosas aldeas ten un ritmo aceleradísimo, que non deixa de medrar, que non deixa de acelerarse ante ese abandono institucional permanente e casi que premeditado. Porque se seguimos planteándonos constantemente a pregunta ou formulando a pregunta do xeito de que temos que facer para que o rural teña futuro, estaremos constantemente afastándonos máis e máis e máis da realidade e das necesidades que temos que abordar para realmente cambiar o relato, cambiar a imaxe e manter e conservar a nosa paisaxe, non? Máis alá de activismo, máis alá de todo o que ten que ver coa defensa desta paisaxe, o que fago é coidar vacas, sigo muxindo vacas 10 anos despois, logramos ademais darlle ese enfoque que eu herdei, que recollín no legado de meus pais e que para min era unha condición necesaria para quedar aquí e era conseguir pechar ese ciclo. Eu sempre concebín a gandeiría como un ciclo pechado dende a terra ata a consumidora e iso lográmoslo a través dun proxecto cooperativo que se chama As Vacas da Ulloa, de novo as redes e a importancia das redes especialmente nos nosos territorios para conseguir sacar adiante proxectos, non? É un proxecto de 2 familias, Granxa Cernada e Granxa Maruxa, no veciño concello de Monterroso, e entre as dúas conseguimos recoller o testigo dos meus pais e continuar a envasar e a transformar unha parte desa produción de leite para chegar de xeito directo ás casas de moitas familias cos nosos produtos, non? Sen máis é a nosa marca, que é unha declaración de intencións, é leite, e ao final temos que reivindicar o sinxelo e a tradición, porque o innovador é volver atrás e nunca vai a estar tan en auxe esta cuestión, e temos que volver atrás non como retroceso, porque o problema é que se concebimos a mirada atrás como un retroceso nunca conseguiremos frear e botar os ollos ao pasado, non? E recollo tamén un poquinho a última parte de Alfredo, necesitamos ter en conta ese pasado, porque ese pasado construiu o noso futuro e, por lo tanto, se prescindimos del é imposible construir un futuro, non? E temos moito que construir. Temos moito que construir porque eu non quero perder esa capacidade de emocionarme co que fago, non quero perder a capacidade, a necesidade e as ganas de defender o que fago e o lugar onde o fago, porque quero ter a forza e a enerxía suficientes para transmitir isto a miña filla. É dicir, a perspectiva a un ano atrás en relación a que agora teño moi distinta, non? E que agora teño alguén en que pensar e un legado que xerar, non? E ese legado non é unha cuestión económica, é unha cuestión de territorio e é unha cuestión de paisaxe. Por lo tanto, moitísimas grazas.